día 24 de xullo, ás 12 en punto, cando as campanas da berenguela marcan as 12, pola porta real que está á beira da Porta Santa, salen os xigantes ou xigantóns, que eran unha representación de peregrinos que viñan a Galicia. Entre eles destaca unha parella que son o Coco e a Coca, el vestido de almirante e ela con un pano que normalmente, cando eu era novo, era un mantel que levaba atada á cabeza, e despois de dar 3 voltas ao rededor da plaza da Quintana de Mortos, van a facer seu percorrido por toda a cidade. Antes, ora perdeuse, somentes o Coco e a Coca bailaban diante do altar maior, cousa que hoxe se ha perdido. Ha perdido como moitas outras cousas de Santiago. Perdeuse a procesión dos Caladiños, perdeu que era o Viernes Santo ás 3 da tarde, e perdeuse un son de campanas, a choca e a pindonga. Unha delas dicía: velo aí vai, velo aí vai, velo aí vai, e a outra contestaba: xa escapou, xa escapou, xa escapou. Naturalmente, os xigantes pertenecen ao Cabildo, que foi moito máis respetuoso en conservar o seu legado. Xunto a deles aparecen os cabezudos. Os cabezudos que pertencen ao Concello, esos son outro lema de outro tema, porque as primeiros cabezudos perderonse. Os actuales non teñen ni de lonxe a categoría que tiñan os primeiros. Os cabezudos, durante moitísimo tempo, e mentre existiu en Santiago o hospicio, eran levados polos rapaces do hospicio e iban acompañando, a veces xuntos aos xigantes e a veces por separado. Según a condesa de Barro Bazán, isto representa a unión do pobo e da Iglesia en un acto que síguese utilizando, pero se digo, hai moitas perdas históricas.